igual, son igual, non teño nada que perder, tampouco nada que ganar, todos os días son igual, non me quero ni levantar desa mierda, xa me cansé, todos os días son igual, non teño nada que perder, tampouco nada que ganar, todos os días son igual, son igual. Benvidos a todo o mundo ao Bar da Cantina. Superamos obstáculos, tan soporte. Arenteiro. Pois moi benvidos un luns máis, unha semana máis sumando de tres, un grandísimo agasallo por este Nadal do 2025 e nada, aquí estamos unha semana máis. Milito, que tal? Boas noites. Boas noites a todo o mundo. Pois a verdade é que moi ben, un fin de fantástico, cun bo comenzo o sábado, non? Con esa troula que houbo polo pobo, e logo, pois, que rematou dunha forma sensacional o domingo, os valentes que conseguimos ir ao campo, e que disfrutamos, e o pasamos moi ben co equipo, e que nos fai ter esperanzas, así que nada, ao parenteiro, é un grandísimo programa este. Exactamente, grandísimo programa. Para iso temos de novo aquí a Carlos. Que tal? Como estamos? Boas noites. Boa noite, Darío. Boa noite, Milito. Que gran final de temporada, que gran mes de decembro, de temporada non, de ano, natural, máis ben, que gran mes de decembro de Clube Deportivo Arenteiro, e gran vitoria onte. Falábamos, ou falaba con Milito of the record, que un amago que parece que agora co parón pode nos cortar un pouco a dinámica positiva, pero bueno, é momento para recuperar forzas, para tratar de analizar o que se fixo ben, o que se fixo mal, e intentar, pois, conseguir os obxectivos en 2026. Exactamente. Eu non tiña pensado ningún titular, non sei vos se queredes proporcionar algún. O de hoxe, para mí, moi sinxelo, dúas palabras: Nadal verde. Moi ben. Carlos, ti tiñas algo pensado? Pois non tiña nada pensado, e tampouco teño os niveis de creatividade hoxe moi altos, así que vou declinar a opción. Ok, si, eu casi vou optar polo mesmo camiño. Fixo mello o fin de semana, Bueno, foron moitos kilómetros, Milito. Menos mal que vos sodes novos. Sí, no, a verdade que esta semana o premio Bétula Cars creo que vai para algún integrante do podcast. Non sei se alguén levaba o Strava consigo encima e cuidou botar o reconto. Seguramente que algunha das rapazas que andaban por ali, creo que algunha sí que o tiña. A mí pasaron un dato de en torno a 16-17 kilómetros. Bueno, entonces gañamos ya bastida sobradamente. Moi facilmente. Pois nada, arrancamos entonces con esa vitoria por 2-0 ante os Osasuna Promesas e nada, metemos cortinilla e xa falamos desa análisis desa grandísima vitoria en Espilledo. Vale. Pois vamos alá entonces con ese pequeno resumen do que pasou en Espilledo, xa que houve moitos
que non puderon presenciar o partido in situ ali no campo, pois debido a diversos motivos, aquí Milito seguro que nos deleita cun grandísimo resumen. Sí, bueno, a verdade é que o resumen é bastante sinxelo, non? Dentro do que cabe. Logo podemos analizar moitas cousas, porque pasaron moitas cousas ao longo do partido, pero indo rapidiño, creo que o encontro, falando xa do que foi a alineación, non? Cambiábamos a Alfa por Jordan, Jordan parecía que non iba a chegar a comezo de semana, despois en Cadena SER Cuesta pois confirmábanos un pouquiño isto, que o vía complicado, despois o viernes en roda de prensa pois xa cambiou o discurso ata aparecer o domingo no 11, pero ben é certo que parece ser que non foi a decisión adecuada, non? Porque 12 minutos despois pois Jordan dixo basta. Menos mal que hai o parón e veremos que non se agrandará a lesión. Polo resto, o mesmo equipo que venceu en Ponferrada, e bueno, nuns 15-20 primeiros minutos onde xa se prevía un partido de moito esforzo físico, de moita disputa, onde creo que estiveron bastante nivelados eses primeiros 15 minutos, sobre todo, pero creo que hai un minuto clave que é o minuto 19, donde o Arenteiro ten dúas ocasións moi seguidas, creo que eso axita o partido, abre un pouco, sí que é certo que o Osasuna tamén ten dúas opcións xusto a continuación, pero a partir de aí creo que o Arenteiro o resto da primeira parte é amo señor do partido, chegando varias veces e con moita claridade, fai o gol nunha acción que quizáis foi a menos clara, pero con ese tanto de bella factura de Bastida pola parábola que describe, aínda que a execución non fora a máis ortodoxa do mundo, e consíguese un 0, pero creo que a partir de aí, e xa o decía Jorge Cuesta en rolda de prensa, que cree que o resultado se lle fixo corto descanso. A partir de aí, creo que Arenteiro guardou un pouquiño a roupa, sin decir que se meteu atrás, ni moito menos, porque non é así, pero sí que é certo que lle costaba máis transicionar, máis roubar alto, como fixo nesa primeira mitade. Entonces, bueno, creo que aí o Osasuna igualou un pouco as forzas, pero sen levar moito perigo. Logo chega ese 2-0 a mediados da segunda parte, que creo que sentencia máis ou menos o partido. Sí que é certo que antes hai unha acción previa onde consigo empate e anulas en fora de xogo. Eu teño que decir que vin o partido repetido e despois que les falaremos sobre isto, e a mí dá má sensación de que mantén a decisión do línea porque non hai maneira de velo, pero para min é bastante dubidosa. E creo que a partir de aí o Arenteiro conserva moi ben a ventaxa de 2 goles. Creo que sí que é certo que o Osasuna pode conseguir algún gol neses minutos finais, pero vin un Arenteiro bastante sólido. Creo que outra vez Cuesta chapó dirixido moi ben dende o banco, facendo os trocos no momento oportuno. Os que entran dende o banco aportan, incluso creo que sen facer números ou palpar cousas tangibles, creo que incluso Molla e Romera tamén suman, porque Romera aí hai unha xogada na contra que chega moi ben a segundo pau o que pasa que Ochoa decántase pola xogada individual. Non sei se é a mesma xogada onde pedimos o penalti incluso, pero bueno, ahora de memoria non me lembro, e creo que o Arenteiro pois fai un señor partido, e bueno, non sei, Carlos, se estás de acordo conmigo con esta valoración, pero partido moi serio do Arenteiro, a verdade. Partido moi serio e con moitos matices tanto na primeira como na segunda parte. Unha primeira parte que no seu ámbito máis global estou de acordo contigo, penso que domina o Clube Deportivo Arenteiro e o resultado mesmo se antolla algo curto, descanso. O gol é un pouco, comentaba yo, Leo, que estábamos no fondo, é un churro, porque el que non lle quere dar así, pero, como dixeche tú, o gesto así pouco ortodoxo, pois implica que o esférico pilla esa parábola que fai imposible a estirar do cancerebeiro grego de Osasuna e acabase colando pola escuadra. Nese aspecto, pois Bastida volve a mollar, pero con certas diferencias con respecto a semana pasada. 2 golazos de belísima factura, pero da semana pasada con toda a intención e esta semana quizás non. E sí que é certo que un 0 descanso pois é un resultado que suele ser o que pode chegar a ser engañoso, non? Especialmente tendo en conta o ben que se liou Osasuna na segunda parte,
a primeira mitade ata o minuto 70 o gol de Adilson, pois o Osasuna está mellor no campo, pero o Arenteiro sabe sufrir, o Arenteiro sabe aguantar, sabe capear o temporal e despois cun par de accións o contragolpe, especialmente iniciadas por Mingo, non? Esa garra, esa loita que o Mingo non é só os goles que leva ou as cifras máis tangibles, senón toda a loita que fai. Realmente, o segundo gol empeza nunha xogada que ven dunha loita de Mingo e Adilson é capaz de marcar o primeiro gol da temporada para ele. Realmente culmina outra boa actuación individual do xogador de Guinea-Bissau, e a partir de aí, pois, tamén estou de acordo contigo en que penso que cuesta acertar cos cambios xusto despois do 2-0, dalle entrada a Ochoa, dalle entrada a Dani González, para os últimos 20-25 minutos, e os dous aportan moitísimo, chegando polas dúas bandas. Ochoa entraba con bastante facilidade, tanto polo lado esquerdo como polo lado dereito. Dani González tamén ten unha oportunidade de ir para facer o terceiro, un disparo que a verdad pois atalla de forma acertada o porteiro do Osasuna co pé, e realmente a partir do 2-0 pois acabouse o partido, e o Arenteiro pois sabe pechar moi ben. O Osasuna ten un par de oportunidades, pero non inquietan a Alvin. Outra portería a 0, terceira vitoria consecutiva, é a terceira vez nestas 3 temporadas que o Clube Deportivo Arenteiro é capaz de sumar 3 triunfos consecutivos. Fíxose na primeira temporada, fíxose o ano pasado, baixo as órdenes de Jardiel, e agora pois cuesta tamén o consigo. Con isto quero pôr en relevancia, non? Que isto non é nada sinxelo, como dicía o míster na rolda de prensa, pois realmente cada domingo pódese gañar, pódese perder, dá igual a clasificación, é unha categoría moi igualada, e realmente pois nos primeiros digamos, 3 meses de competición sumamos 10 puntos e nos últimos 15 días pois sumamos 9, non? Conseguimos salir do descenso grazas ás derrotas de Ponferradina e de Guadalajara contra o Zamora. Bueno, o mellor fin de ano natural posible, a verdad. Tiñamos ese tren, non? Que comezaba en Talavera, Ponferradina, Osasuna, que nin os máis optimistas do lugar penso que podíamos pensar en sumar 9 puntos de 9. E, bueno, o equipo ten vida e os xogadores pois tamén parece que empezan a creer, non? Que eso é sobre todo o importante, ver esa comunión entre a afición, que onte moi ben. Hai que destacar que penso que especialmente na primeira parte, sobre todo Tribuna está moi encima de todas as accións, e realmente eso penso que é meritorio nunha mañá moi fría onte no Carballiño. Entón, pois, bueno, xogadores, afición, parece que todos empezamos a creer, que todos empezamos a ver a luz ao final do túnel. Obviamente queda moitísimo traballo por facer, pero bueno, tamén é certo que hai que recoñecer que estes últimos 15 días era prácticamente o último tren que tiña o Clube Deportivo Arenteiro para aferrarse a categoría, e está claro que pois que sacamos matrícula de honra, e que realmente pois penso que hai cimientos para pensar en poder loitar pola permanencia e poder competir cada fin de semana, que houve aí 2 meses e medio, prácticamente 3 meses, en que houve algún outro partido no que nos costou moito e realmente pois prácticamente non comparecíamos no campo. Entón, pois eso, Nadal verde, brotes verdes, e penso que hai que estar ou hai que ser optimistas de cara á segunda volta da temporada. Pois sí, Darío, vouche preguntar ahora a ti tamén, pero tamén quería comentar ese tema, non? Que me parece o do 3 de 3, non? Hasta o poñía en liza Jorge na rola de prensa de que falaba que nin o líder, non? Nin sequera o Tenerife se pode plantexar facer esas contas, non? Porque cando lle preguntaba o compañeiro da región polo tema dos cálculos, que si el os tiña feitos e demais, pois falaba eso, non? De que ese 3 de 3 que nesta competición tan igualada que nin o propio líder. Quería, antes de que fales, Darío, saludar aquí a xente que nos está saludando polo chat, esa Lucy, ese Camilo, ese Óscar, os que están sempre aí, e o resto de xente que nos está vendo, e nada, grazas por estar aí. Darío, ti como viches ese encontro? Como viches o partido? Pois ben, non, un pouco a continuación do que viñemos falando as últimas semanas, de que o equipo cree no que fai, vexe un equipo con identidade. Creo que Jorge supo tocar nas teclas necesarias ao chegar, e que pouco a pouco estáse vendo xa pois
non un 11 tipo, porque ben no certo que tuvo que facer cambios, pero sí que, digamos, os pilares fundamentais do equipo sí que se están vendo reflexados comentaba con Carlos outro día que a figura, por exemplo, ahora mismo de Eliseu na defensa pareceme fundamental, un xogador completamente, non quero decir reconvertido, pero que pasou de non xogar un minuto a ser un pedazo de central, pero impresionante. Creo que eso é a clave das 3 victorias, non? Mais alá de que poidamos ter ahora máis acerto que antes, ou que antes igual algún punto máis merecíamos e agora pois tes esa, digamos, fortuna, non? Como, por exemplo, no gol de Bastida, pois que che entra un balón, un churro, como dixo antes Carlos, pois te lo que ter, esa pizca de suerte, pero creo que o principal cambio é a identidade, a confianza do equipo e como xogan con esa garra, con ese serenteiro que nos gusta dos últimos anos, que non daba un balón por feito, que loitaba todas as xogadas e que, como dixo Don Polbueso, que cada equipo que pase por Espiñedo o lunes por a mañá non queira saber nada de voltar por aí. Totalmente. Eu quero levarlle a contraria nunha cousa a Cuesta, cando tamén lle preguntábamos por ese aspecto, non? De que onte prevíase que iba a ser un partido complexo, porque non é o típico filial que lle gusta rodar o balón, que lle gusta combinar, non, dun xogo máis elegante, por así decirlo. O Osasuna ve neste tipo de contextos, é un equipo que se sente moi cómodo, e creo que eso fala moito do compromiso dos rapaces, e creo que ten moito mérito por parte de Cuesta, porque cando falábamos de suerte, que el moitas veces dicía, bueno, é que entra, é que mérito dos xogadores, é que isto, que lo outro, sí, evidentemente que o é, pero creo que a sorte hai que buscala, e esa sorte creo que xa dá o orde que lle está dando Jorge Cuesta a este equipo. Non sei se me explico co que quero decir, non? É dicir, creo que a sorte existe no fútbol en momentos puntuais, pero creo que non existe cando xa empezas a ver unha serie de cousas nas que podes xa identificar o equipo de Cuesta e os seus xogadores, non? Ou dame a min esa sensación, vamos. Sí, pode ser, parte de, digamos, deste cambio que hai, penso que hai que adscribilo directamente ao que comentaba Darío, que non é só Eliseu, sino que se pode argumentar prácticamente que é un xogador por liña, non? Empezando pola portería, por Alvin, seguindo por Eliseu, despois reinventando a Dilson nese posto de media punta, se ben é certo que tamén se pode tamén argumentar que é máis por necesidade que por outra cousa, por exemplo, o guineano, pois onte fai un gran partido, fai unha acción na primeira parte de belísima factura que non acaba en gol, porque o Coiro penso que impacta no pau ao final, no Romero, e depois na segunda parte, pois nesa contra que saca o equipo, pois é capaz de facer o segundo. Tamén onte gustaríame destacar o partido de Jaume Cuellar, non? Que tuvo un comezo de tempada un pouco lento, non? A parte tamén con lesións e un pouco, pois, non dando todo o nivel que pode dar e realmente, pois, onte fai un partidazo e si, a verdade que este equipo ten unha cara completamente diferente. Dicía Cuesta que nadie ten un lugar no 11 tampouco, e penso que esta é a atitude que han de seguir o corpo técnico, que os que sempre falamos, especialmente ano pasado, que a competición sempre é boa, ou penso que é boa para ser todos mellores, e non sei, a verdade que había motivos para ser pesimista, sobre todo a finais de novembro, pero a partir de estes últimos 15 días foron un cambio por completo e poderíamos ir atrás, non? Digamos, a ese pos do partido non tanto contra o Tenerife, non? Que realmente xa se viron cousas positivas, falaba con Milito no descanso ali no Heliodoro, falamos, bueno, pois a verdade é que fixemos unha boa primeira parte, despois falando coa xente do Carballiño que veu o partido pola televisión, pois tamén quedaban pois con boas sensacións, e penso que eso pode ser un pouco o punto de inflexión deste ano, pero como di Cuesta, non? Agora gabádesme porque levamos 3 seguidas, no momento en que perdamos 2 va a despedir a miña cabeza, non? O fútbol ao final, pois, está moi ben a teoría e está moi ben a poesía, pero todos somos, en certa medida, resultadistas,
É o bonito deste deporte tamén. Mira, ahora que o mencionas foi moi gracioso porque el estaba contestándome nese momento a pregunta, entón eu quedeime un pouco sorprendido cando me dixo eso. Entonces eu como que medio me rin, non? Como dicindo, bueno, que dices, non? E el insiste, non? Dice, sí, é así, non? Como dicindo, reiterando e afirmándose no que acababa de decir. Sí, a verdade é que ao final, pois, sí que é certo que o fútbol é moi simple moitas veces, e os resultados pois mandan, non? Pero creo que vese outro equipo, vese outra alma, é dicir, eu falaba moito e poño o exemplo de un xogador como é Bastida, non? Que, bueno, ahora evidentemente está destacando, e eu sempre o decía cada vez que o valorábamos aquí, non? Comentaba que, bueno, cando tiña algunha actuación donde se lle intuía algo, decías tú, bueno, ben, pero necesito que me den máis este xogador, porque sei que ten máis nos seus pés. E creo que, tal e como falaba onte Jorge Cuesta, el simplemente está tocando esas teclas donde cada xogador lle está buscando o seu contexto e donde ese xogador pois lle está respondendo a esa confianza, non? E creo que, evidentemente, primeiro é mérito do xogador, pero volvome a reiterar, e aquí parezco que lle estou lamendo o cu todo o día a Jorge Cuesta, pero recalco a importancia outra vez do asunto, non? Quería falar, antes de que nos vayamos cas notas, se vos parece, un pouco desa polémica que pasou un pouquiño desapercibido, e creo que foi a quen, bueno, desapercibido despois, non? Porque ao final gañas o partido e non te lembras tanto, pero que creo que foi tamén a que encendeu o público de Espiñedo, que foi esa acción do pisotón. Non sei como a percibichen des vos, un pouco vendo as imaxes repetidas, despois tamén de que a subise Mister a subiu a Twitter e as comentase, non sei que valoracións facedes. Eu ali en directo, a verdad que non, estando no fondo da portería debaixo de marcador, pois non vin realmente nada. Na repetición sí que se parece, sí que semella que iba a decir que semella que hai intencionalidade, realmente isto nunca se sabe. Hai pisotón, non sei se hai intencionalidade ou non. O que penso que a clave é que o linier está moi encima da xogada, o árbitro tamén está moi encima, e si penso que isto penso que o falaba no famoso grupo de WhatsApp, penso que si o Arenteiro non pide o challenge deste pseudovar, é realmente porque o árbitro lles comunica que non viu absolutamente nada, ou algo así. Ten que ser algo dese estilo, ou que non viu nada, ou que non viu a intencionalidade do xogador a hora do pisotón. Ao final, é unha cuestión de interpretabilidade, realmente. O pisotón existe, pero como a decisión do árbitro, pois hai unha serie de decisións ao largo do partido, non? Por exemplo, ali ao final de todo, que nos pilla xusto na portería, nós temos unha visión que despois non hai no VAR, hai unha acción, penso que é disparo de Ochoa, que dan unha mão do xogador do Osasuna con 2-0 xa no desconto. Realmente non cambiaba nada, porque o partido xa estaba sentenciado. Sí, a que pide Cuesta tamén. Sí, o árbitro non está moi acertado no día de onte, a verdad, pero bueno, non influiu no resultado, pero sí que penso que encendeu a afición, porque na primeira parte, no primeiro cuarto de hora, nos primeiros 20 minutos, aí no fondo falábamos, joder, como apreta a tribuna hoxe, como se levanta, como... Hai tres accións, eu estaba ali en tribuna onte, empeza por un saque de banda onde se equivoca claramente o linier e dallo a Osasuna, logo hai outra xogada, un par de faltas, non, que se lle permiten a Osasuna, que non pita nada, e logo ven a acción clave do pisotón, esa acaba por encender a tribuna de Espiñedo. Eu teño que decir que eu onte pola noite vin repetido o partido, detenme na xogada varias veces, xuróvolo por Dios, vou vos ser franco, vou decir o que penso, despois se me quere chamar todo o que queira, que me chame todo. Eu vexo a xogada, eu parei varias veces, fun frei a fren, buscando exactamente o momento do impacto, e podo dicir, buscaremos a captura e subirémola, que eu creo que se alguén ve eso é o liniero ou o cuarto árbitro. O árbitro, aínda que está pretísimo da xogada, no momento que impacta cos tacos na espalda de Mingo, non está mirando a acción. Entonces, el a continuación xira, porque todo o mundo protesta, xira a cabeza, entonces o xogador Espejo, o 4 de Osasuna, fai como que non o viu, non? Dille como que non o vi.
Entonces eu creo que aquí o linier, o cuarto árbitro, debe decir algo o árbitro, porque é certo que Cuesta rapidamente saca a tarxeta para pedir o challenge, e creo que ten unha conversación con Jordan donde creo que este lle di que non o pide ao final, e é por eso o motivo polo que non o pide. Non sei se é que o linier lle dice algo ao árbitro, se Jordan fala co árbitro, pero que me parece, é dicir, que tú ves a acción, ves como o central a súa perna cae entre as dúas pernas de Mingo e cando dá ese paso atrás, el sabe perfectamente que hai aí un xogador do Alenteiro, é dicir, e vese que non é natural esa pisada. Entonces, non sei, é moi lamentable, a mí xa me parece unha acción en directo que a min que me indignou totalmente, e xa che digo, porque gañamos o partido, pero senón esta xogada iba a traer unha cola criminal. Pero bueno, eu só quería recalcar o tema ese, non sei se Darío queres comentar tamén algo sobre a xogada. Non, pouco máis, tampouco. Ti reclamabas máis a Mau de Ochoa, non? Sí, que a Mau ali no fondo veuse clarísima, que tiñamos a 3 metros, e de feito hai un vídeo que nos pasou o gran Miguel, que xusto estaba grabando nese momento a xogada e que se vía perfectamente. De feito, mentre o árbitro revisaba o VAR, nós tiñamos a toma do vídeo onde se vía claramente a Mau, pero, o sea, é que era algo fora normal a Mau. Pero é o que decíamos, o árbitro non vai ter esta toma. E seguramente desde a toma da televisión. Iba vos decir eu agora que o millor do VAR hai que yo poñelo no fondo e que sexa Migueliño que poña aí a cámara e a repetición. Que igual caña máis co VAR. Xa lle dicíamos que yo tiña que enseñar ali o árbitro, pero, bueno, di que íbamos 2-0 e era irrelevante, pero chegamos a ir 2-2 ou perdendo un 2 e... Eu, de feito, estaba mirando po banquillo pa Cuesta nese momento e cando o cuarto árbitro decide que realmente non hai nada, Cuesta fai como un gesto de villa, da igual, vamos pa casa que hora de xantar. El ten que pedir, porque ten os 2 challenges en tocar, desconto, piden os xogadores, pois evidentemente, pídela, e a ver se é certo. E ademais, vendo a Mau que pita antes na petición anterior, que sí que é Mau, que eu digo que é Mau de Ferreiro, e por eso pita a falta, creo que son accións, dentro de que non son iguales, pois similares, non? E non sei, a min non me gustou onte o árbitro, non me gustou nadiña, e bueno, o mellor de todo o resultado é non terse que acordar. Que, Darío, vámonos entonces pas notas, logo. Veña, vamos alá. Notas dese Arenteiro 2, Osasuna, Promesas 0. Pois vamos ás notas. As notas dese Arenteiro 2, Osasuna 0, e comezamos, como sempre, co porteiro, este caso, Alvin, que creo que comeza Carlos, se non me equivoco. Sí, Alvin Abajas, un dos, digamos, cambios que trouxo Cuesta consigo na portería, o primeiro porteiro que realmente foi capaz de sentar a Diego García desde 2020, non? Sin ser motivo de lesión. E a verdad, pois, que onte tamén cuaxa un bo partido, outra portería 0 para Alvin, a verdad que non tuvo moita participación, destacaba onte no fondo que o que máis me gustaba del son os reflejos, pero tamén pois a seguridade que aporta por arriba, a pesar de non ser o porteiro máis alto da categoría tampouco, entón, pois, debido á portería 0, debido á sensación de seguridade que creo que lle aporta o equipo e a defensa en particular, pois un notable para Alvin, doi un 7. A Bajas. E vou seguir eu tamén co seguinte, que no lateral dereito o capitán Jordan, que non o vou calificar realmente por 10, 15 minutos, non sabemos
bueno, sí que sabemos, obviamente, ten que haber algún tipo de sinerxia entre Jordan, o xogador e o corpo técnico, non? Para tratar de arriscar e para tratar de darlle cabida, ainda non estando ao 100%, realmente non ten moita contribución no partido, penso que foi a decisión máis apropiada, non tratar de forzar por forzar, especialmente tendo en conta que ahora hai un parón de 2 semanas, pois intentar aproveitar estes 15 días para recuperar o lateral ourensán. Genial. Pois vamos co seguinte, Luca Lor. Ese é meu, non? Según Sí. me din por aquí polo pinganillo. Sí. Bueno, pois mira, eu estas notas creo que as vou facer, xa o vades ver, hai 2 xogadores os que vou eu puntuar, e van ser puntuacións máis globales. E voume explicar. Luca Lor, pois voulle dar un 10, o central almeriense germano, podemos así dicilo, non? Bueno, pois vai ser un pouco polo mismo da outra nota, porque creo que vai ser un dos xogadores cos que non poidamos contar na segunda volta, creo, a máis sensación, eso pensamos. Entonces creo que merece un 10, o partido de onte, pois se non é de 10, está preto de 10, e todo o que nos leva dado, pois é un 10. Vamos, creo que lamentar bastante esta baixa, e nada máis, pois un 10 para o bo de Luca Lor. Exactamente, pois vou eu con Eliseo, se non me equivoco, non? Sí, correcto. Pois voulle dar unha moi boa nota, Eliseo, voulle dar un 7, creo que de novo partidazo, e que, non sei, a min cada vez estáme gustando máis, estáme dando máis confianza, e que creo que se conseguimos manter a Eliseo o resto da temporada, pois imos ter un pedazo de central aí, vamos, indiscutible. Non cede Jorge Cuesta. Pois sí. Vou eu co seguinte, que empezou no carril do 3, no lateral esquerdo, despois dun cuarto de hora tuvo que cambiar o carril do 2 no lateral dereito, e a verdad que, a pesar de xogar a perna cambiada, pois un dos destacados, Diego Moreno, un 8,5, notable alto, casi sobresaínte, está facendo moi boa temporada, non só digamos, leva 2 goles, que houve aí un certo momento, non, que Coarenteiro, pois, 8-9 goles en toda a temporada e 2 eran de Diego Moreno, pero aparte de eso, está aportando bastante seguridade atrás, está chegando con moita facilidade o ataque, danos moito, e a verdade que un xogador que chegou así a mediados do verao, que prácticamente titular desde a xornada 1, a pesar de eso, está cuaxando ahora un tramo de temporada moi bo o lateral cordobés, penso que é. E o seguinte, quedamos tamén en Andalucía, e tamén vou dicir o Álvaro Bastida, pois tamén lle vou dar un 8,5 ao xogador de Chiclana. Sempre o dicimos, non? Sempre o dixemos que un xogador que con 16 anos debuta en primeira división co Cádiz, pois obviamente ten talento de sobra, un xogador que xogou nas inferiores, ca selección nacional, que lle costou arrancar esta temporada, pero que neste último tramo de competición pois estáse convertindo no mariscal do equipo, dominando, e especialmente o cambio que se nota neste último mes con moita máis chegada adiante. Seguramente polo esquema táctico ten esa liberdade para poder chegar, e estáse sacando o máximo partido a Bastida nese aspecto, así que notable alto tamén para o bo de Álvaro, que marca gol por segunda xornada consecutiva. Continuamos logo. Darío, seguinte. Milito. Braisval, meu, como non, pois si coincidimos tamén na nota, un 8,5 a Braisval, o mellor partido creo que leva feito o centrocampista de Vigués en Club Deportivo Arenteiro, nivel excepcional o de onte, a verdade, tanto posicionalmente, a hora de roubar balós, a hora de barrer toda algunha ocasión ou acción dentro da área, que chegaba por parte dos Osasuna Promesas, cambios de orientación, creo que fai 4 ou 5 o pé sensacionais, nada que decir o partido de Braisval, se este é o nivel de Braisval, pois adiante, por favor, que nos lo siga mostrando, porque espectacular, a verdade. Ok, vamos co seguinte, Adilson,
Non sei se cederlle esta nota ao bo de Carlos, que ben o merecía. É que cuidado ca acción da primeira parte da Dilson, ele vei máis maus a cabeza, din varias voltas pola grada de arriba de Espiñedo, espectacular. Dalle, por favor, Vou Carlos. poñer un UT con 5. Non sei se está de acordo aquí o noso compañeiro, pero creo que de novo moi bo partido de Dilson, que é que xa na primeira parte cando que non sei en que momento se lle pudo ocurrir facer ese recorte cando todo o mundo xa pensaba que encaraba o porteiro e bueno, pois dependía da súa definición cara ao gol, fai o recorte e cando máis fácil o tiña, pois la mandou no largueiro, non? E despois pois tuvo o premio do gol nesa segunda parte, nesa acción aí dentro da área pequena e bueno, moi bo partido da Dilson. De novo, vaya vista que tuvo Jorge Cuesta, porque comentaba antes Carlos o de que, bueno, a reconversión casi por necesidade, pero non sei, eu creo que sería o último mediocampista que tiña o club que poñería eu de media punta. Así que continuamos. Incluso, recordade que ten incluso oportunidade de hat-trick se hubiera metido aquela antes, ten outra ocasión onde chega o segundo pau e non toca ese balón por pouco. Que esa é un pouco a que abre un pouco a caixa das hostilidades do Club Deportivo Arenteiro. É curioso, porque seguramente empezou na media punta e nos primeiros 20 minutos en Tenerife notase bastante, empezou na media punta porque aporta esa contención, esa liña de presión un pouco máis adiantada para entorpecer a salida de balón do equipo rival. Pero sí que é certo que estamos descubrindo esa faceta ofensiva na que, falando onte co Dereo durante o partido, decía, cando toca o balón a Dilson, na maior parte das veces parece que se para o tempo e dalle esa pausa, e dalle esa calma e despois bascula ben hacia os lados e onte incluso pois chegando el varias ocasións, non? Con moita elegancia e tal. A verdade que estamos descubrindo aquí un xogador que ten moitas cousas interesantes e que realmente ata este mes non estaba contando para o Clube Deportivo Arenteiro. Un inciso, antes de que continuemos cas notas, pregúntanos aquí Martín López, boas, unha pregunta de un non aficionado do Arenteiro, que se sabe de Alberto Solís? Bueno, pois o que se sabe de Alberto Solís é que, corrixídeme se non estou no certo, é que a día de hoxe xa non é xogador de Club Deportivo Arenteiro, que eu sepa, non? Non teño ni idea, pero habría que mirar na Futgal, non? Se non ten ficha ou se non sale aí, pois supoño que o dis por eso. Que eu sepa, creo que non a ten xa, e bueno, problemas de lesións, non sei exactamente o que ten agora mesmo Alberto, pero creo que xa deixa de pertencer a Club Deportivo Arenteiro dende fai un pouquiño de tempo. Nada, simplemente era para eso, solventarlle esta dúbida a este seareiro. De momento sigue de alta. Sigue de alta en Futgal. Bueno, o mellor está ca ficha de alta porque o mellor da baixa federativa, o mellor hasta 1 de xaneiro non se pode dar, pero creo que o que a ficha co equipo, o decir, o contrato de vinculación, por así decirlo, creo que xa está liquidado, por así decirlo. Sí, realmente son as informacións que eu teño. Realmente nas roldas de prensa, especialmente no prepartido do míster, cando se fala das baixas ou de xente que non conta por o partido, pois realmente nunca se menciona xa o nome de Alberto Solís, así que supoño que por aí irán os tiros. Sí, exactamente. Vale, continuamos. O último foi a Dilson. Dilson, pois vou con Jaume Cuéllar, co boliviano, e voulle dar un notable, un 7. Gustoume moito ante Cuéllar, nesos xogou os primeiros 70 minutos de partido. Na primeira parte ten unha acción que lle faltou pouco para ver porta, un disparo que se foi cruzado por pouquiño, chegou con moito perigo polo seu lado, con moita actividade, aproveitando tamén pois que Diego Moreno, pois o mellor ao xogar a pé cambiado, pois estaba un pouco máis conservador e non subía tanto a banda, pero o boliviano botouse ese lado do campo as costas e realmente fixo un gran partido, veu un cartón amarelo, despois Cuesta fai o cambio, entra Martín Ochoa e seguiu dándolle continuación aí, así que pois moi ben ese aspecto e moi ben Cuéllar. E o seguinte, Ferreiro, tamén son eu, pois Ferreiro onte nesa liña de 3, non, no 4-2-3-1 no enganche, un 6 para David Ferreiro, para o de Baños de Molgas, é quizás o xogador a destacar, menos a destacar, digamos, non polo bo partido de Cuéllar, porque a Dilson pois tamén está moi ben,
Despois, cando entra Ochoa, pois Ferreiro entra un pouco hacia dentro, pero aí o partido xa está un pouco máis baixo control de Clube Deportivo Arenteiro e realmente pois non fixo falta o de Baños de Volgas, que nese aspecto penso que fala ben de Clube Deportivo Arenteiro, non? O feito de que incluso nunha mañá na que Ferreiro pois non destaca en exceso, pois o equipo controla e domina o partido e é capaz de sumar a vitoria. Penso que é positivo non ter que depender dun só xogador, se ben é certo que penso que Ferreiro é o mellor xogador en plantilla, pois está ben saber que incluso non na súa mellor versión, ben sexa pola táctica ou ben sexa polo desarrollo do partido, pois o equipo é capaz de sacar o partido adiante. Vale, seguimos. Creo que me toca, non? Sí. Vale, vamos con Mingo. Se falaba Carlos do mellor xogador do Arenteiro, imos pasar o que para min, e non o digo en broma, o mellor goleador que ten pasado por Club Deportivo Arenteiro. Así de simple. Un 10 para Mingo. Moito dicir. Xa, pois non me queima, digo. Un 10 para Mingo, tamén, polo mesmo que Luca, porque creo que vai ser outro que non vai estar aquí en xaneiro, dá má sensación. Bueno, creo, sinceramente, o que digo, creo que é un xogador completísimo, por cualidades, creo que vai chegar moi alto, fútbol profesional seguro, un traballo de onte, e que o segundo gol se produce gracias a él, por esa loita no centro do campo. Nunca agarda un esforzo, todo o que fai no consentido e ben, mete goles, vai ben por arriba, dispara ben cas dúas, non sei, pareceme un dianteiro completísimo. Así que un 10 para o bo de Mingo. Perfecto, pois continuamos con Jácer. Espera, non teño aquí pinchado, aquí estamos. Pois voulle poñer un 6 a Jácer, creo que cumplí moi ben con ese rol aí o salir rapidamente por a lesión de Jordan bueno, pois moi ben, creo que supo xestionar esa entrada, que a veces non é fácil, non? Entrar así en frío nun partido desta non quero dicir envergadura, pero bueno, deste ritmo, sí. E máis co frío que facía, non? Que facía un frío que pelaba as condicións de campo, etcétera, sí, etcétera. Sí. Entonces, bueno, 6 aí para o de Jácer. Martín Ochoa, Carlos. Perfecto. Pois Martín Ochoa, pois como en Ponferrada, como en Naturalín, pois onte tamén gustoume moito, voulle dar un notable, un 7, a pesar de que só xogou 20 minutos, pero penso que aportou neses 20 minutos, entrando tanto polo lado dereito, polo lado esquerdo. Unha cousa que me pareceu curiosa, cando entraba polo lado esquerdo, polo lado digamos, do antigo muro de pedra, houve hai un par de accións naquel sempre se quería meter hacia dentro e o mellor salindo por fora, que de feito na acción que reclamamos como mau, xusto saliu por fora, pois seguramente puidese sacar máis petróleo da xogada, pero quitando eso, penso que moi bo partido do rioxano, un notable, penso que nese rol de revulsivo, a pesar de non ser a súa posición natural por banda, está nos dando moito, é un perfil de xogador moi necesario, non só para controlar os partidos cando vas gañando, pero mellor tamén para desatascar no mítico partido de Primeira Federación que é un 0-0, que está todo moi igualado, penso que Ochoa nos vai dar moito na segunda volta. Así que onte moi ben e doulle un notable, un 7. E o seguinte, que o último que dou eu, Dani González, pois tamén gustoume o cántabro, voulle dar un 6, non chega ao notable como Ochoa, pero igualmente cun par de accións, non? Na que aporta, na que, como dixo Cuesta en rol de prensa, pois ao final cada xogador tense que adaptar ao que pide o partido e penso que onte o cántabro pois tamén o fai ben, un xogador que lle tiña moito fe a comezo de temporada, que penso que non empezou ben a liga, pero que, bueno, que parece que tamén se está adaptando ahora o equipo e cando está sendo ou está sumando en positivo, digamos, nesta xeira deste último mes. Moi ben. Seguimos. Vamos con Molla, Milito.
Pois nada, o de Moya entrou aí no minuto 88, un pouco para reforzar a liña defensiva e seguramente tamén para perder un pouquiño de tempo. Bueno, non lle deu moito tempo a nada, así que un SC. Pois vou eu co último. Ostras, hasta pensei que non tiña nombre, pero sí que o teño. Dani Romera. Pois mira, andaba dudando se poñer un SC ou poñerlle un 6, porque, bueno, creo que bueno, voulle poñer o 6, veña, porque intentouno, tamén saliu nun momento complicado, no? 2-0, o equipo, bueno, pois xa un xogo moito máis controlado, sin esos ataques avalanchas ofensivas, pero, sin embargo, bueno, pois conseguiu enganchar un par delas aí arriba de, bueno, de desmarques, contraataques, unha segundo pau, como decías tú aí, Milito, bueno, máis ben aí cara ao borde da área, e que despois de tantos meses sen pisar o campo, pois vamos lle dar aí un voto de confianza, voulle dar un 6, ben. Moi ben. Pois creo que quedou valorado a tenra de xogadores, non? Sí, vamos logo co míster Jorge Cuesta. Bueno, se queredes empezo eu voulle dar un 8,5 e non lle dou o sobresaliente pola xestión de Jordan, senón para min sería un sobresaliente. 8,5, ok. Estou de acordo, máis ou menos. Eu iba lle dar un 8, un pouco polas mesmas razóns. Si contamos só este partido como tal, pois penso que a xestión é de notable tanto no prepartido como durante o partido. Sí. E sobre todo que el mismo recoñecía que tuveron que cambiar un pouco o plan do partido sobre a marcha, non? Que non agardaban que esa zona central estuvera tan mal e tan encharcada como estaba. Oye, unha pregunta. Bueno, pechamos tema notas, non sei se queredes Antes, corrixir sí, alguna. correxir algunha, como din, eu creo que máis ou menos todas. É o único, o millor a Ferreiro, porque lle vin 4 detalles de calidad na segunda parte Sí, espectaculares, igual dálvalle un estalle por pouquinho aí, máis, pero bueno, quero dicir, tampouco tal, pero polo resto creo que bastante de acordo con todo. Oye, vos que sabedes por que non foi convocado William de Camargo? Non, esqueceume de preguntarlo, levaba a pregunta pensada na cabeza, pero co énfasis da victoria, pois esquecime totalmente, teño que recoñecelo. Non o sei. Non sei que lle pasou o de William. Outro día en Ponferrada non xogou, pero outro día non estaba nin no banquillo, estaba na grada vestido. Está vestido de largo aí a pé de campo, vino así con... Home, No, sí, pero xa na convocatoria xa non estaba. É curioso porque se votou especialmente na segunda parte en Tenerife, foi o mellor de Clube Deportivo Arenteiro, e contra o Talavera tamén fixo un bo partido, verdad? Parecía que se vían aí brotes verdes, e tanto no Toralín, aínda que sí que estaba na convocatoria, mesmo penso que saliu a aquecer, a facer exercicio de aquecemento durante o partido como onte, pois non xogou un minuto, non? Eu tampouco sei por qué. Levaba a pregunta na cabeza, pero esquecime. Non foi cortiña a roda de prensa de Jorge, a verdade, pero esquecime totalmente. Mea culpa. Nada, antes de acabar co tema do partido, antes preguntaba por aquí Raúl Fernández, Q3JF, que non sei que será eso. A do domingo sería a peor entrada das últimas 4 tempadas. Creo que non, pero andaría preto, ao millor. Eu non son quen para responder eso porque este ano vin 2 partidos en Espiñedo. Vin o primeiro contra Andorra, 3-0 alá polo mes de xaneiro, e vin o último ahora contra o Osasuna B, así que non. Pero bueno, a mañá non invitaba tampouco a sair da casa, todo hai que dicir. Se non foi a peor, unha das peores, pode ser. Unha das un partido de Liga pode ser. Top 5 das peores, seguramente. Pero bueno, creo que influe moito ese tema. Moito frío, xusto antes do Nadal tamén, que houbo varias, digamos, cenas e comidas, tanto o viernes pola noite como o sábado, o domingo, pois a xente seguramente tomouno con máis calma. O importante é dentro de 15 días encher o Espiñedo, que ven un rival duro como o Club Deportivo Lugo, un bonito derbi, e ese sí que será unha ocasión sen que seguro que veamos a grada bastante chea, e seguramente que despois de conseguir unha victoria en Valdebebas. Así que, nada máis, se tes por aí a clasificación, podemosla comentar ou ímonos a novas e comentámosla xa na sección de novas.
Como tú Pois veña, prefieras, Darío, deixo vamos a elegir. novas e pinchamos a clasificación. Veña, listo. Vamos alá. Xa rematou o verán, xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo. Sin frío, non me importa que non estés. Este frío provócame estrés. Por min quedamos ás 3. Por favor, cho pido. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Quéntame, babe. Candela, dame candela. Estamos no verán e fai un frío que congela. Candela, dame candela. Apreta forte os labios que eu apreto forte as pernas. Pois aquí estamos, que bonito se ve fora do farolillo rojo, ese Club Deportivo Arenteiro con 19 puntazos. Pois sí, aí estamos. Deixote a ti, Darío, Carlos, que comente desa clasificación, porque eso é unha maravilla, facía tempo que non o víamos. Sí, dende logo. Pois sí, Tenerife lanzado por arriba, non? Uh-huh. Non vou dicir que a salvación certificada, pero realmente unha primeira volta. Só hai que fijarse na diferencia goleadora do Tenerife en comparación co resto dos equipos. Totalmente, inmaculada. sen ir máis lonxe. O dominio total do cuadro canario. E nada, Club Deportivo Arenteiro, pois, como sempre, nesa zona baixa, pois todo moi igualado. O Puente, que tuvo aí tamén unha xeira moi boa, pois igualaba puntos con eles, fora do descenso, que penso que é máis simbólico que outra cousa, especialmente cando agora a Costa de Xaneiro que ven, que vai ser complicada para os intereses de Club Deportivo Arenteiro, pero bueno, de ter 10 puntos hai 15 días a estar con 19 horas fora do descenso, pois obviamente hai unha diferencia brutal, pero sin perder a perspectiva, penso. O objetivo está claro para esta temporada, ten que ser a permanencia. O mercado invernal, que comentaremos ahora en Novas, non? Así algúns rumores que nos chegan desde outros sitios ou que se falan aquí nos mentidoros, pois tamén vai marcar un pouco o devenir da temporada e terase que mover ben a dirección deportiva para facer non para facer un equipo, pero para que as baixas ou posibles baixas que haxa non repercutan negativamente. Sí, que se noten o menos posible, non? E bueno, por aí está o Talavera en descenso, non? Que, cuidado, perden Espiñedo, gaña en dous partidos moi difíciles, gaña o Mérida, primeiro na casa, un equipo que viña coa mellor xeira de todo, non só a primeira ref, senón de todo o fútbol desas tres principais categorías, con 8 partidos sen perder, perde en Talavera, vai a Guecho, aínda en campo artificial, saca os 3 puntos, onde non sei se o Tenerife e pouco máis os sacaron. Bueno, despois de xogar partido entre semana. Co Real Madrid, ni moito, ni máis ni menos. E nada, aí os están con 18 puntos, un equipo que tamén parecía moi tocado despois da derrota de Espiñedo, Sandroni, o argentino, pois levantando o Talavera tamén. O Osasuna B metes en descenso despois da derrota, Ponfe sigue en problemas despois da derrota en Tenerife, Guadalajara tamén en problemas despois da derrota en casa co Zamora, e o Cacereño, co punto sumado, creo que en campo de Unionistas, se non me equivoco, sigue aí con 15 puntos no último posto. Comentar aos galegos que foi boa xornada, excepto por Racing de Ferrol, onde perdeu aí nese último minuto en Avilés, xa é máis que cuestionario Pablo López no cadro departamental. O Celta Fortuna, gañando o duelo de filiales da Táboa Alta na casa, espectacular. O Pontevedra ganando tamén noutra plaza complicada como é o campo do Baracaldo por 0-1, e o Lugo gañando ese derbi do Miño que apodaron os da Radio Galega por 2 goles a 1. Eso foi un pouco a xornada. Todo tocado.
Imos agora antes de pasar a máis cousiñas, que hoxe ten un pouco máis de chicha o apartado de novas, como nos gusta a todos, que sempre foi a nosa sección favorita. Eu sei no ben, mira como sonríe Carlos. Falamos tamén dos outros equipos da categoría, o sea, da categoría, sempre digo o mismo, os outros equipos seniors do clube. Imos empezar polo Arenteiro B, que recibía na casa o Paderne e conseguiu un punto, non? Para contar un pouquiño esa xeira mala, pois consigue un punto ante o Paderne, que estaba en postos de promoción, por 1-1. Así que nada, pois unha forma de acabar o ano, o mellor non a máis desexada, pero polo menos colleitando un punto. E no caso das nosas rapazas, do femenino, pois sufriron unha derrota bastante contundente contra o Victoria Club de Fútbol, o filial, o B, por 6-0. Recordamos que, bueno, o Victoria Club de Fútbol vai segundo, categoría nova, non me deixo non deixo de esquecerlo, de esquecelo, non? Ou de contárvolo. E, bueno, as rapazas están facendo un boi traballo, aí siguen máis ou menos en mitad de tabla, con 12 puntos, a 6 puntos dos postos de descenso. E, bueno, pois para acabar o ano, hora de descansar e afrontar aí a segunda volta e os partidos que queden da primeira o mellor posible. E eses foron os resultados. E un pouco que pasou neste fin de semana. Sí, señor, pois nada, programa completiño, aí falamos desos 3 puntos final de ano do Club Deportivo Arenteiro. Ainda non acabamos, Claro, ainda non rematamos. Tú xa nos queres despachar, pero ainda temos 2 cousas máis que comentar. Veña. Unha vou na empezar eu, e a segunda deixo a Carlos que comece, que xa abriu ele o melón do mercado, así que xa lle deixo. A primeira é un detalle moi rapidiño, porque a min me sorprendeu moito outro día. Eu levo con o segundo partido, que estou un pouco máis pendiente dende a tribuna das cousiñas, e vin a Fallas, e outro día tamén a pé de campo, cunha persoa ao seu lado todo o tempo, que ao acabar o partido pois estaba ali, e resulta que esta persoa pois é o seu irmão, e parece ser que ten un posto no clube. Entonces, se eso é así, a min gustaríame sabelo, que non lo presentaran, porque, oye, se medra o organigrama do Arenteiro, pois sería vos sabelo. Entonces, isto é o que nos contan. A verdade é que parecense bastante os dous. Cando me din que é o irmão, pois digo, hostia, pois sí que é certo que parece que ten un parecido razonable. E, bueno, simplemente, pois creo que é bastante acertado comentalo e que nos saquen de dúbidas dentro do club, porque, oye, se temos un integrante máis do organigrama de scouting ou da secretaría técnica, pois estaría ben sabelo. E nada, simplemente, pois quería comentar isto, porque chamoume bastante a atención outro día. Nin sabía que tiña un irmão. Como o bo de Alvin, que sei que tamén estaba o Xemelgo, tamén en Espiñedo, que tampouco sabía outro día, e que tamén é xogador, non? Non sei... Dianteiro no Huesca. No Huesca, pois, de segunda. Aí estamos. Pois outro día a cousa iba de irmãos, parece ser. Sempre se entera un destas cousas máis polas zonas de tribuna. E nada, Carlos, comenta un pouquiño o tema mercado logo. Os temas rumores, non? O que se escoita ou se deixa de escoitar. Pois os últimos, polo menos, 2 vitorias na casa contra Talavera e contra onte contra Osasuna. Pois hai un xogador, non? Bueno, un xogador. Intúese que un xogador, porque se está no vestiario, pois non ten pinta de ser parte do staff técnico tampouco. Un xogador que parece que ven do Talavera, non? Responde ao nome de Lasana. Realmente non hai ficha na Fulgal, non sabemos nada, tampouco o Club Deportivo Arenteiro anunciou nada, pero sí que parece que pois, ou está en dinámica de plantilla ou hai intención de que este, polo menos, senón non habería explicación para que salgan esas fotografías co resto da plantilla. Tamén é certo que hai xogadores aí que saen, non? Como Iván Muñoz, por exemplo, que leva tanto tempo sin xogar, un ano xa, pode ser. Ou algo así. Tranquila, algo máis. Ou algo máis, sí, estuvo lesionado e tal e cual, pero bueno, sigue estando... Algo máis non, lesionouse en xaneiro. Sigue estando en contacto, co equipo, digamos, o central procedente do Valencia. E este xogador, Lasana, pois, eso, eu non teño moita información, sei que estivo penso que no Talavera, ou polo menos algo salía así, estivo noutros equipos, pero bueno, isto máis que rumor é casi unha certeza, non? De que
hai algo aí, ou polo menos os contactos comezaron, ou os contactos xa están avanzados. E despois, pois nada, pois desde Cartagena, que aquí o Clube Deportivo Arenteiro pouco ten que dicir, non? Tema Luca Lor, no centro da zaga, que xa comentaba Milito antes o dar as notas, pois teñen, imagino que haberá unha fecha estipulada no contrato, na cesión para repescar o central propiedade do Cartagena, reitero, bueno, está facendo unha temporada boa o equipo de Javi Rey, non? Digamos, mitad da tabla ou loitando aí polos postos de playoff, pero imaginamos que esa actuación de Luca pois chamaron ali a atención e sí que é certo que hai un run, non? De que Cartagena vai intentar por gestionar digamos, un pouco parecida a situación o que pasou ano pasado con Diego Gómez e o Deportivo da Coruña. Despois os outros nomes, non? Pois que podemos intuir en base ás actuación desta primeira volta, pois obviamente Víctor Mingo, tamén había o run onte en Espiñeo, non? Que isto sí que penso que xa é máis de mentideiro que outra cousa, pois que onte Mingo e Luca, pois, falábase en Twitter, non? Que iba a ser o último partido, incluso se facía a coña co community manager, co administrador da conta de Twitter, non? Que para facer a previa do partido, pois, subiu dúas fotos, unha de Luca, o último adestramento na Ucera, esta semana, penso que foi, subiu unha foto de Luca e outra de Víctor Mingo, e dicía xente, bueno, que ya estamos facendo xa a despedida, non? Pois tamén o run que hai aí, é que, bueno, no caso de Luca, pois o Arenteiro non ten tanta voz, pero no caso de Mingo, como dicíamos a semana pasada, ser un xogador en propiedade ou ser un xogador que ten contrato ata verao de 2027, pois obviamente aí sí que se podería sacar, digamos, unha compensación económica por ese fichaje. Entendo que é algo que se ve con bons ollos nas altas esferas de Clube Deportivo Arenteiro, especialmente nunha categoría deficitaria como é a primeira federación. Ao final o gol hai que pagalo. E tamén eu, polo que teño escoitado, pois tamén hai outros xogadores que tamén suscitaron o interés de outros equipos, non? Sin ir máis longe, por exemplo, falaba antes do lateral cordobés de Diego Moreno, pois tamén penso que hai equipos que están interesados nele e seguramente pois hai xa outros xogadores. Mesmo non me sorprendería que agora empecen tamén a sonar o teléfono por Álvaro Bastida, non? Especialmente tendo en conta este tramo final e tamén destacando pois que Bastida pois tamén é propiedade de Clube Deportivo Arenteiro. Entón, pois bueno, parece que o mes de xaneiro parece que o noso sino, o noso destino pois vai ser movido. E haberá que fazer algún deses especiais que tanto gustan nesta casa, así de peche de mercado longo, non? Parece Mercado longo. Parecía que este ano, pois, o mellor non ia haber mercado longo, pero ao final, con estas vitorias consecutivas, pois parece que vamos ter que pasear por aí. Non sei se vos escoitastes algo máis ou algún xogador que sone ou algunha imposible incorporación, porque eu só mencionei posibles salidas. Sí, o de Luca Lor é un pouco polo tema de Fran Vélez, non? O central do Cartagena, que chega procedente do Aris de Salónica este ano, é un central importante, lesiona aí do bíceps femoral. Dicían que non iba a ser o mellor para tanto a lesión, pero de momento aínda non reapareceu, e quizás sexa un pouco o motivo que acabe de convencer o Cartagena de repescar a Luca. Por outra banda, eu vou dar un nome, a min chegame o rumor de que hai un interés de Clube Deportivo Arenteiro para unha posición que creo que debe reforzar, como é a de extremo esquerdo, e non é outro que o xogador Guille Peredo, xogador de Clube Deportivo Lugo, que estuvo no ano pasado ali, que ata fai pouco estaba adestando co cadro lucense, que está sen equipo, que vende unha lesión moi longa, lesionas o ano pasado cando mellor estaba co Lugo, estaba facendo moi boa campaña nese momento, pois ten esa lesión de longa duración e bueno, pois parece que hai certo interés de Clube Deportivo Arenteiro, ou polo menos eso me chega, os rumores, e veremos que pasa. É un perfil interesante, é un perfil ao que pode aspirar Clube Deportivo Arenteiro. Realmente, se se chega a confirmar ou se os rumores son certos, é unha, digamos, unha opción realista. Un xogador que ven de lesión de longa duración, un xogador pois que realmente quere resartirse. Estuve vendo ante as súas estadísticas e na súa última temporada completa en segunda federación no San Sebastián de los Reyes, pois é unha temporada bastante decente, non? 8 ou 9 goles,
que para ser extremo está bastante ben, e como dixo Milito antes da lesión do Lugo, pois tamén está contando bastante no equipo do Anxo Carro. Entón, pois sí, é unha posición que realmente sí que fai falta, non ten dono. Ferreiro está xogando moito por aí, desde que Adilson xoga máis por dentro. No comezo de temporada, pois, tamén algún que outro partido, William de Camargo, toda esta xente, non hai dono, no lado esquerdo está para quen veña, pode ser unha opción máis que realista. Sí, eu penso que é unha zona a reforzar. Outra será o central, seguramente, que a marcha de Lor, e tamén habrá que reforzar a dianteira se se marcha Mingo, evidentemente. Entonces, bueno, creo que se ven un xaneiro bastante axitado polo que semella, non? Bueno, Darío, non sei se tes ti algo máis que apuntar, algunha información ou algunha impresión deste mercado de fichaxes que se ven, ou Nada xa máis. pechamos o A información que programa. teño eu é dos mesmos mentireiros que tedes vos. Así que... Bueno. Antes de irnos, evidentemente, ahora temos un parón deste fin de semana onde non vai haber partido, pero haberá o partido do Madrid-Castela nese 4 de xaneiro, domingo 4 de xaneiro, en Valdebebas, non? Na cidade deportiva do Real Madrid. Así que vamos dar a porra, se vos parece. Vamos dar a porra, mirar de gestionar aí un desplazamento, conte no fondo ali de Espiñedo, pois xa se falaba de mirar algo. Así que aí a xente que nos este vendo ahora, que nos siga, pois que mencione a @de doc no grupo de Twitter, que aí penso que hai bastante xente interesada en posible ir, e a ver se organiza algo. Eu xa teño que dicir que eu xa teño todo mirado, eu vou venres e volvo luz, aproveito para facer un desplazamento, un fin de longo, e penso que máis xente tamén vai neste plan. Así que a ver se nos podemos xuntar ali antes de Reis, nesa primeira semana do ano, que sempre queda un pouco aí colgando, ainda podemos facer un bo desplazamento á cidade deportiva do Real Madrid. Exactamente. Por certo, que antes acudín ao bar da semana pasada, tuve en revisión ali da porra, e falábamos antes off the record de que podía ser o ganador da porra esta semana, pero foi incorrecto, dato incorrecto, foi o señor Carlos o que deu o 2-0. E eu iba a dar si que é certo que eu iba a dar o 2-0, e cando no momento que dixo Carlos, bueno, aí lamenteime, foi cando dixen, bueno, veña, pois 2-1 eu. Parabéns, señor Carlos. Pois doble acerto esta semana, é que onte tamén me colguei unha boa medalla ali no campo, despois dunha acción, ou cando estaba dominando o Osasuna, nese comezo da segunda parte, o fondo estaba un pouco intranquilo, un pouco inquieto, e eu dixen, bueno, está de tranquilos que en 10 minutos Adilson vai poñer aquí a vacuna que nos vai dar os 3 puntos, e efectivamente, se non foron 10 minutos, pouco lle faltou, foi... A verdade que sí, foi unha predición bastante acertada. Eu, collendo ese testigo, non vou dar nomes, pero isto vos lo confirmo eu, é un pouco salsa rosa, ou como lle queirades chamar. Onte, na tribuna de Espiñedo, había unha aposta de si Adilson marcaba gol no partido. E o que gañou unha ben gañada, e o premio vai ser bastante bo. Para que o sepades. A verdade é que moi bo ollo un adianto dese premio. E hasta aquí, bueno, aquí podes ler. Eso de menos, pero ben valorado que gañou, A verdade é que quedei perplexo. É coñecido o que gañou. Sí, moi coñecido. Non veas a celebración que fixo no 2-0. Cuidado. Pero falamos de cartos ou de algo distinto? No, algo distinto, pero que vai unir os cartos, evidentemente. Como todo. Moitos cartos, ademais. Aquí non se falaba ni de 5 nin de 10 euros, xa cho digo eu. Bueno, nada, como detalle. Deu máis alegrías que hoxe os niños de San Bueno, a unha persoa dillo bastante pena, hai que dicirlo. A unha persoa quedou bastante fastidiada onte. Pero bueno, nada, unha anécdota, un detalle, non? Ahora que falábamos da Adilson. Así na sección novas picantes. Bueno, vamos ca porra, que nos enfrentamos o cuarto clasificado nesa volta en xaneiro, filial do Madrid-Castela, vai contar cunha baixa e expulsaron outro día en Vigo a un xogador do medio do campo bastante importante. Como vedes? Que vedes? Vedes Victoria Verde? Como vedes?
Darío, Carlos, o que Non queda queirades? outra. Non queda outra que confiar e hai que ir a por eles. Ano novo, victoria nova, 0-1, digo eu, veña. Bueno, pois visita complicada no Castilla na zona máis nobre da tabla, nunha zona moito máis cómoda que Coarenteiro, pero como di Óscar, penso que Óscar no chat non dixo, despois de tantas xornadas tan malas, o Castilla só nos leva 9 puntos, que son 3 partidos, non? Pois eso outra proba máis da igualdade desta categoría. Eu vou ser un pouco máis conservador e vou dicir que me conformo co empatiño e despois facelo bo na casa contra o Club Deportivo Lugo, así que vou dicir empate a 1. Bueno, eu voume tirar un triple, xa vos lo digo agora, despois do ano pasado no Johan Cruyff, dese 2-3, pois tocará en Valdebebas un espectáculo de cuestismo en Vena, unha lección de fútbol a Arbeloa, creo que vai ser un partido de goles, voume decantar por un 2-3, como ano pasado no Johan Cruyff. Eu xa firmo, Firmo ver o partido de pé todos os 90 minutos, que ese partido onde falábamos o sábado no Panamá de Venezuela foi quizá o partido máis emocionante do ano pasado, 2-3 en Can Barça. Bueno, pois nada máis. Ata aquí chegamos, non, Darío? Exactamente, ata aquí chegamos, vou por a miña hora e cuarto, falando desos 3 puntos que que do gusto dá cando se gaña. E nada, un placer tervos aquí e que nos vemos po ano. Pois sí, haberá que felicitarlle aquí as festas aos nosos cantineiros, Exactamente. desexarlle toda a paz e toda a saúde, como dicía onte Cuesta na roda de prensa do mundo, e en clave arenteiro, pois os millores do éxitos, e que sigamos un aniño máis en primeira ref, que creo que este equipo e este pobo merece dar unha lección outra vez máis de humildade, de sacrificio, de traballo e de ser un clube humilde que consigue os obxectivos paso a paso. Súmome ás felicitacións, así que bo Nadal e felices festas a todos os nosos seguidores e yo gallá ver moitas caras coñecidas na matinal do domingo 4 de xaneiro, nese primeiro fin de semana do 2026 no campo de Valdebebas. Exactamente. Así que nada, verémonos nas rúas, verémonos estes días tamén nos bares e que nos veremos tamén no 2026. Primeiro ali en Madrid e despois, como sempre, donde milito... Na cantina. Boas festas. Boas festas. Cuando se cierra una puerta, siempre se abre una ventana. Hay que tomársela con ganas, sabiendo que el que no llora no mama. Al que levante la voz, que se le secan los morros y le amarguen las dudas, si viéndose a oscuras no pida calor. Lloverá y lloveré.